O proxecto de remodelación do mercado de abastos segue dando pasos despois do desbloqueo dos fondos FEDER concedidos á Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible e Integral cos que se financiarán as obras. Nesta ocasión, o Concello vén de modificar a normativa que o regula para poder afrontar o aumento de custo de limpeza que suporá a transformación do primeiro andar nun espazo dedicado á gastronomía. Este gasto extra, que se estima entre 250 e 300 euros mensuais, poderá ser trasladado aos concesionarios en caso de superar o orzamento previsto para a instalación. Esta decisión foi trasladada aos concesionarios actuais nunha reunión mantida ca Concelleira de Promoción Económica. Deixámolo en condicional para, sabedes que é un proxecto piloto, polo tanto, vamos a dar un tempo, pero sí que queríamos ter listo o regulamento para en caso de que teñamos ou que os concesionarios teñan que asumir o custe da limpeza e da atención nas mesas se poida facer. O corredor central do primeiro andar quedará liberado para a celebración de actividades alternativas como show cookings ou concertos. O resto do tempo será ocupado por mobiliario que facilite desfrutar dos postos. Esos espazos que agora están libres e de exposición tras a reforma van a ser obxeto ou van a ser destinados para, primeiro, a realización de actividades alternativas, é dicir, de programación de actividades específicas no Concello, show cookings, concertos, recetarios, exposicións e conferencias de comida internacional, calquera actividade vinculada coa gastronomía e co lecer, pero tamén, cando non haxa esa programación, pois colocaremos mobiliario para que a xente poida sentarse, disfrutar dos postos do primeiro andar e tamén do mercado en xeral, non? Dende o Concello agardan que o mercado de abastos este funcionando ca nova configuración e a pleno rendemento antes de finalizar o ano. As obras comezarán en setembro e terán un prazo de execución de 2 meses. Serán 24 os novos postos cos que contará. 15 deles terán extracción de fume, o que permitirá a elaboración de produto, favorecendo así as sinerxias ca planta de abaixo. Entendemos que deberíamos ter a Praza de Abastos funcionando a pleno rendemento a finais deste ano 2018. Co cal, pecharíamos unha etapa de dinamización de un equipamento municipal, unha etapa na que eu teño que dicir que pois foi complexa e xa vos lo expliquei moitas veces, pero que sí teño que dicir que finalmente pois estamos moi contentos co balance. Os pregos para a concesión dos postos, que está en fase de borrador, contemplan a posibilidade da autorización por 1 ano, con opción de prorrogala 3 anos máis. Desta maneira, os solicitantes poderán facer un testeo dos postos antes de aceptar a concesión. Temos un borrador elaborado. A nosa intención é traballalos durante este mes para, a mediados de setembro, podelos levar xa a unha xunta de goberno local, deixar un período para que a xente presente as súas solicitudes dun mes, probablemente, e uns 15 días para resolver as solicitudes. En canto aos horarios, estáse estudando a posibilidade de abrir postos de venda polas tardes, aínda que en algúns casos, como o do peixe, sería inviable.